Marcha Mundial das Mulleres é un movemento mundial de accións feministas que reúne grupos de mulleres, colectivos feministas e organizacións que actúan para eliminar as causas que orixinan a pobreza e a violencia contra as mulleres. Durante estes 25 anos creemos que son moitas as accións e as reivindicacións que temos feito ao longo de todo o país e por traelo un pouquiño ao local, creo que durante estes 25 anos fomos quen de ter sido un axente social e político de transformación na cidade, creo que fomos quen de trasladar, reivindicar e exixir políticas institucionais, demandar melloras para a vida das mulleres. A campaña deste ano céntrase en 25 accións reivindicativas polo cuarto de século cumprido como organización, das cales 8 son as máis urxentes. Un traballo digno, un sistema público de coidados, acceso universal a unha vivenda digna, un servizo galego de saúde que chegue a todo o territorio, o reforzo dos centros de información á muller, a regularización de todas as persoas migrantes e a derrogación inmediata da lei de estranxeiría. Unha xestión pública de auga e enerxía cunha transición enerxética xusta e o cumprimento da Lei Integral contra a Violencia Machista e a transversalidade do feminismo en todas as políticas que se desenvolvan. Por outra parte, tamén fixeron referencia á escaseza de programación municipal do 8M, aínda que con pouca sorpresa. Onte pola mañán se presentaba dende o Goberno Municipal por ahora a única actividade que ten previsto para conmemorar ou celebrar, porque esta xente celebra, non loita, polos dereitos das mulleres o 8 de marzo. E é unha tradicional carreira, que este ano xa non é nin carreira, é carrera de la mujer, presentaban onte. Bueno, certamente entre vergoñento, lastimoso e indignante, non? A manifestación está convocada para o sábado 8 de marzo ás 7 da tarde. Sairá da subdelegación do Goberno e rematará na Praza Maior.